Agora falamos, pero a nosa sección é todo o que ven na rede É peixe. é peixe. Que fomos traendo hoxe de internet que tivera que ver con Pois este hoxe, asunto? como somos unha potencia en piragüismo e remo, fomos á páxina de David Cal. Ah, que David Cal ten páxina, hai que ir aprendendo que hai que ter páxina. Hai que vela, ademais. Fixarvos a páxina de David Cal, que non pode estar con nós, pero espero que veña outro día, e fixarvos o que pasa se lle damos ao peixe que nos sae a súa páxina. Esta é unha sección da súa páxina que se chama David Cal al habla, na cal David Cal ás veces habla e a veces non habla. David Cal é de pouco falar, xa dixemos que veña en todo caso para poñer imaxe. Notas. E que lle poñen por Pois aí? aquí a xente deixalle mensaxes Rosana, Fanny, Carol. Rosana, unhas Fanny, rapaciñas Carol, da Coruña que deixaron unha mensaxe moi riquiña, en plan chamándolle guapo, pedíndolle que el das chame guapas, que por favor para envexa das súas colegas, que son unha panda de lurpias envexosas vindo por aquí ademais, e ele ainda non respondeu. David, dilles algo a estas criaturiñas que están tolas por ti, meu rei, non? Guapas. E que máis temos na rede que se lle damos por aí? O peixe que eran unhas imaxes, digamos, de David feito un brazo de mar, aí está, xogando a golf, mira que riquiña. De mar e de campo de golf. Por quito Burberris, lo veo Sí, ya. logo non podía poner outro color. Bueno, supoño que será polo Estás facendo sponsor. xogo co Campos. Hai que facelo polo Mira. sponsor. Corpazo ten, cuidado, non? Cuidado. E por último, nos quedaba algo de atrás. Un vídeo das curvas. O vídeo das curvas. Que era moi bo e olvidamos. A ver, vémolo. O capacete. Este é um crânio igual ao crânio de qualquer motociclista. E este é um capacete igual ao capacete de qualquer motociclista. Está claro. E este é um acidente igual a qualquer acidente. É que lograba a cara. Como vê, mais vale cumprir o código. Hai que cumprir o código. Rumorosas, sudorosas, gracias por facernos cumprir o código. Ese aplauso para vos.